Uns 389 participantes, sumando os dous trails, o longo e o curto, e máis a andaina, participaban este domingo na segunda edición do Trail de Outes, correspondente tamén coa segunda proba do circuito Revolution Trail Series de Arousaneo. Cun cambio de trazado respecto á primeira edición, con saída dende o entorno de Pontenafonso, os corredores iniciaban a proba ás 10:30 da mañá. Por diante enfrontábanse a dúas distancias, unha curta de 15 km e outra longa de 21. A vitoria na primeira delas foi para Eloi González en categoría masculina e Inés Ramos na categoría feminina, mentres que no trazado longo o triunfo foi para Chema Quintián e Mari Pombo, respectivamente. Dende a organización da proba destacaron o alto número de participantes, superior ao da primeira edición, que se vira limitada polas restriccións propias da pandemia. Non houbo incidentes de consideración, agás dos habituais neste tipo de probas deportivas. Dende Arousaneo quixeron agradecer a colaboración do Club Atletismo Outes, que aportou voluntarios e axudou no deseño dos percorridos, así como tamén ao propio Concello, que un ano máis tivo a ben formar parte do circuito Revolution Trail Series. A próxima cita no calendario será o 21 de maio, coa disputa do Portosín Trail. Será a derradeira das probas, na que se coñecerán os gañadores xerais do circuito.